Teño 16 anos, podo casar e ter fillos, pero non podo beber nos bares. Cando vai despertar o goberno e decatarse de que os adultos novos somos xente responsable? 16 anos. Podo entrar no exército, na aviación ou na marina, pero non podo beber nos bares. Cando se decatará o goberno de que os adultos novos somos unha contribución válida para a sociedade? Moita xente di que os adultos novos somos violentos, non? Pero como vos sentiríades se puidésedes facelo amor coas vosas compañeiras, pero non puidésedes beber nos bares? Ben, aí está. Ese é o problema. Que podes facer polas noites se és un adulto novo e non podes ir beber aos bares? O que eu penso é que os rapaces unidos nunca serán divididos. Viches iso? Víchelo? A voz da xuventude. Ainda siguen con pantalóns de campá. Por que non probades ca poesía, hippies? Rick, mañá van derrubar a casa os do concello. Sí. Xa mo dixestes. Pero non o farán. Esta é unha residencia de estudantes, como o Burgo das Nacións. Aprobou no concello, neno, entendes? Ah, moi ben. Típico. Non hai consideración para os seres humanos. Colle unha rúa calquera, unha rúa inglesa. Sea de vida, esperanza, poesía... Non toda rúa, son nós. Somos un perigo para a saúde. Pero eu lávome unha vez ao mes. Sí, está ben, porque a carta está asinada. T. Smith, señorita. Ves, T. Smith, señorita. Sabes o? Sí, mesmo parece perfumada. Limpade o pó, rapaces. Disto encargo meu. Encargo meu. Non podo con isto. Cando veñan, voume agachar entre as paredes e finxir que son allante térmico. E cando derruben a parede, ¡bum! Acabús. Mentres, o día seguinte... Casa! Oh, casa! Estás feita de pedra, pero non estás soa. Oh, casa! Eu estou aquí. Non nos moverán. Non nos moverán porque se está buscando a casa que ian derrubar, non é esta. Creo que está na outra banda da cidade. Excuse. Un pouco máis de tempo, outra media hora, de acordo? Estes tixolos estoupan. Xa está ben, non cree? Excuse. Por que non marcha a vivir a Irán? Ou a Rusia? Escoitade todos, cocín unhas lentellas con xenebra como a última acción positiva. Hey, Rick, tío, que faz co meu crucifixo, Protesto. Mira, creo que esta vez che vou botar a culpa a ti. É unha maneira moi negativa de cometer suicidio. Eu intentei no centos de veces, pero é imposible cravar o último cravo. Excuse, é vostede o alugueiro desta casa? Está me amolando unha rapaza na rúa. Que fago agora, tío? Non o poña paranoico. Prea! Hola, nena. Por unha vez gustaríame non botar as lentellas polo chan. E quen xa alcende a bombilla nas altas horas da noite, Perdoe? Se o mundo é unha moeda, nena, eu son o león que leva no revés. Gracias. O que necesito é o libro da renda. Sabe o que dá máis calor? Son algodón 100%. Gustaríame atopar o teu paruliño quente. Xa abonda. O que necesito... Cirusía boca aberta? Tóqueme a lanceta. Nunca o fixeches nunha bolsa de favas? Eu sempre o fago así. De acordo. Non vos preocupedes, estes bastardos non nos farán isto.
Dame, tío. Faríasme un favor. ¡No nos moverán! Uau, espero que non teñamos un accidente. Eu tamén. Pero din que é moito máis doado que cruzar a rúa. Sí, pero hai no que facer tamén. Será mellor non pensar niso. ¡Oh, no! ¡Ese avión va a nos caer enriba! Iso sí que ten gracia.